A vida nesta vivenda da Agra do Orzán, na Coruña, nunca foi fácil. É a casa de María Teresa Sola e Miguel Ángel Vilar. Levan casados 35 anos. Neste tempo, os malos tratos de Miguel Ángel cara a María Teresa e a filla que tiñan xuntos, Susana, foron constantes. O ambiente chegou a ser tan irrespirable que un día Susana decidiu que non o aturaba máis. Susana casa e marcha da vivenda familiar. Dende entón, nada cambia entre o matrimonio. Os malos tratos físicos e psíquicos que sofre María Teresa seguen sendo case que diarios. As pelexas entre os dous son continuas. Esto no hay que lo coma, carajo, aquí te dio la cabeza de carne, ¿dónde vas? Tira, anda, tira. Sempre que Susana quería ir ver a súa nai, tiña o que facer ás agachadas. Non quería subir á casa familiar por se estaba o seu pai, algo habitual porque xa era un home xubilado. Todo cambia un día no que Susana recibe unha chamada ao seu teléfono. Era o 27 de maio de 2009. Quen a chamaba era a súa nai, xa case de madrugada. Estaba moi nerviosa. Susana escoita moi atentamente o que lle di. María Teresa contalle que discutira moito co seu marido e que quería ir dormir á súa casa para non estar con ele. Nese momento, Susana dille a súa nai que colla un taxi e que vaya xunta a ela. Xa na casa da súa filla, María Teresa está moi alterada e contalle que tivera unha discusión moi grande con Miguel Ángel. Susana nota especialmente preocupada e pregúntalle que pasou realmente. María Teresa non aguanta máis a presión e vense abaixo. Susana escoita atentamente o que lle conta a súa nai e non sabe que facer. O que escoita é horrible, pero aínda así intenta tranquilizar. Entre as dúas deciden achegarse á comisaría de policía de Lonzas para que María Teresa confese todo o que pasou. Cando chegan ali, xa eran as 4 da madrugada. María Teresa dille aos axentes que atacou o seu marido e que o deixou mal ferido. Recibe en la oficina de denuncias la presencia de una mujer acompañada de su hija que refieren que momentos antes su madre ha tenido un episodio en el domicilio con su marido violento y lo ha golpeado en repetidas ocasiones, desconociendo si continúa con vida o no. Se trata de confirmar la veracidad de los hechos, ¿no? Disponiendo indicativos al domicilio que acompañan a la hija, abriendo este domicilio y comprobando la veracidad de los hechos a través de la presencia de una ambulancia que confirma el fallecimiento. A partir de ese momento se procede a la detención, informando de los derechos a la presunta autora de los mismos, que estaba ya en comisaría. Por que atacar a María Teresa ao seu marido? Que pasou aquela noite na súa casa
para que se producira ese fatal desenlace. Os axentes deciden deixar a María Teresa nas dependencias policiais mentre se achegan xunto con Susana á casa onde se cometera o crime. E axiña comprobaron que todo o que dixera María Teresa era tal e como o describira. Miguel Ángel Vilar, o seu marido de 65 anos, estaba morto tirado no chan xusto a carón da súa cama. Tiña a cabeza totalmente desfeita. No cuarto non había sinais de que o falecido se resistise. Todo estaba ordenado. Iso sí, xunto ao cadáver estaba a pesa de ximnasio da que falara María Teresa. Era a arma homicida. Varias unidades de especialistas achegáronse ao domicilio da Agra do Orzán para inspeccionar. Os axentes investigan no lugar do crime, tomando as primeiras fotografías e os restos de pegadas. O feito de que no cuarto todo estea recollido é fundamental para eles. Indica que Miguel Ángel non opuxo resistencia en ningún momento. El piso en principio no tenía signos de violencia en general, simplemente en la habitación se encontraba el cuerpo del fallecido y al lado del mismo había una mancuerna de realizar ejercicio físico y había pues gran cantidad de sangre y salpicaduras propias de un episodio violento en ese punto en concreto. En el resto del piso no había ningún tipo de signo de violencia. Y aparece simplemente esa mancuerna también manchada de sangre que pudiera ser el arma utilizada, según refiere la propia presunta autora, que utilizó para golpearlo en repetidas ocasiones. Polo tanto, a escena do crime non deixaba lugar a dúbidas, tendo en conta, ademais, a propia confesión de María Teresa. Todo apuntaba a ela como a autora do asasinato. Unha vez comprobada a veracidade da declaración de María Teresa, métena nos calabozos. Agora xa está detida, pero faltaba saber por que o fixera e como acontecera todo. Que foi o que a levou a cometer tal atrocidade? María Teresa non se nega a declarar. Segundo a súa versión, todo aconteceu ese 27 de maio de 2009 entre as 10 e as 11 da noite. Nese momento, o seu home está deitado na cama vendo a televisión. Que saber de falar coa filla de puta da... Ambos os dous comezan a discutir e o que enfada realmente a María Teresa é que insulta a súa filla como facía moitas veces dende que marchara da casa. Acurralada na súa propia casa, conta que colle o primeiro que ten a man para tentar defenderse. Recoñece que con esa pesa agrediu ao seu marido en varias ocasións. Di non saber se o matara ou non. A versión de María Teresa non é a que cree o xurado popular que se encarga de xulgar o caso en novembro de 2010. Pro xurado non queda demostrado que María Teresa sufrise unha agresión nese momento e, polo tanto, que golpeara a Miguel Ángel en lexítima defensa. Entende que foi un ataque rápido, inesperado e con aleivosía. Miguel Ángel non tivo a oportunidade de defenderse. Tratábase, pois, dun asasinato e non dun homicidio. O que si considera o xurado como atenuante é a permanente colaboración mostrada por María Teresa e a confesión do crime. Por iso, condénana a 15 anos de prisión, a pena mínima en caso de asasinato. Pero o mesmo xurado tamén cree demostrado que durante os 35 anos de matrimonio Miguel Ángel someteu a acusada e maila a súa filla a continuos malos tratos físicos e psíquicos. Por iso, mostrouse favorable a un indulto da pena por parte do goberno español, o único que pode conceder este indulto. Pero a día de hoxe
máis de 4 anos despois, María Teresa segue ingresada no cárcere de Teixeiro á espera dunha resposta.